Pois o motivo destas movilizacións foron basicamente dous. O primeiro é a implantación por parte da empresa dun plan de seguimento, dun plan de calidade mediante o cal nos piden unha serie de obxectivos que son inasumibles por parte dos axentes. Isto significa que ao non chegarmos a eses obxectivos teñen a porta aberta para o despido totalmente gratuito. Polo tanto, nos posicionámonos totalmente en contra, intentamos dialogar coa empresa para a retirada dos mesmos, pero dícennos que de ninguna maneira o pensan facer. Entón, non nos queda outra que mobilizarnos para solicitar a retirada. Unísono escoita, estamos en loita. Unísono escoita, estamos en loita. Vamos a contar mentiras. Unísono vivo, non máis despidos. A maiores desto, nós xa levamos un tempo mobilizándonos, primeiro como comité de empresa e despois tamén como CIGA, por uns despidos que se deron na campaña de gas natural de dúas compañeiras que presentaron un escrito ante recursos humanos indicando que estaban sufrindo acoso por parte da súa supervisora. Unísono, lonxe de darlle solución a este problema, decidiu despedir a Lore e a Nati e nos estamos solicitándolles unha vez máis cunha movilización a readmisión a estas compañeiras e non nos vai quedar máis remedio que ir a través de demanda xudicial. Artigo 17, fora do convenio. Non hai recursos, non son humanos, somos que enchen as colas do paro. Unísono escoita, estamos en loita. Pois a participación consideramos que foi bastante positiva, sobre todo se a comparamos con paros anteriormente convocados. Podemos decir, sin equivocarnos, que un mínimo dun 50-60% da empresa fixo paros hoxe. Despedido! Readmisión! Despedida! Readmisión! Non máis despidos en unísono vivo! A defraudadora e a supervisora! A defraudadora e a supervisora! Unísono é unha multinacional que ten centros en Chile, en Colombia, queren abrir tamén nos Estados Unidos. É unha empresa do sector do telemarketing e como todas estas empresas teñen moi pouco gasto no mantemento dos medios de producción e moi pouco gasto nos salarios dos traballadores. De feito, a subida salarial que fixeron coa firma do convenio foi simplemente dun 0,5%, cando a media da subida salarial en Galiza de momento, nos convenios que están firmados, do 1,52%. Non, non son humanos, somos que enchen as colas do paro. Non son recursos, non son humanos. Loitamos polo noso, loitamos contra o acoso, loitamos polo noso. Notamos que o descontento social vai medrando amplamente, non só en toda a nación, senón tamén na nosa empresa, e agardamos poder seguir con mobilizacións polo menos ata que retiren estes plans de calidade e ata que Lorena e Nati sexan readmitidas. Despedidos! Readmisión! Despedidas! Readmisión! Readmisión!